Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte, pero non é máis que un anuncio de televisión. Antón Patiño entiende la pintura como un relato pulsional de signos míticos, erráticos, que con el tiempo se hacen auténticamente emblemáticos. Ya desde los tiempos de Atlántica crea emblemas tan significativos y enigmáticos cual lo es el laberinto. Hoy lo tenemos en Espacio de Arte y conocemos más sobre su biografía en la voz de nuestro compañero Álvaro Veiga. Antón Patiño Pérez nació en Monforte de Lemos en 1957. Está considerado uno de los artistas de mayor relevancia dentro del movimiento renovador de la plástica gallega de los 80. Desde su adolescencia reside en Vigo. Allí comienza a desarrollar sus primeras manifestaciones artísticas canalizadas a través del diseño gráfico, la ilustración y experiencias multimedia y neodada canalizadas en el seno del grupo de comunicación poética Rompente. En Madrid se forma en la Facultad de Bellas Artes. A partir de ahí comparte estancias entre Madrid y Galicia. En Nueva York tomó contacto con el movimiento expresionista abstracto americano. De regreso a Vigo participará activamente en Atlántica, que supuso la regeneración y proyección de la plástica gallega más allá de nuestras fronteras. Sus exposiciones son numerosas por toda la geografía española y en países como Alemania, Holanda, Japón, Estados Unidos y Francia. Participó en las más afamadas ferias internacionales de vanguardia como Arco, Múnich, Basilea y Colonia. Su labor artística se completa con exposiciones antológicas. Escribió libros y participó en la importante revista Microfisuras. Colaboró con el Círculo de Bellas Artes de Madrid y otras instituciones. Escribió sobre artistas y fenómenos culturales y creó textos de carácter teórico sobre arte o la problemática cultural y humana. Está considerado uno de los intelectuales más interesantes de nuestros días. Bienvenido a Espacio de Arte, Antón. Muchas gracias. Expones en la compostelana Galería SCQ, Rostros e Labirintos. En esta serie recurres a elementos ya conocidos por los que seguimos toda tu trayectoria y vemos iconografías que ya has repetido en otras ocasiones, por ejemplo, los caminos, los vieiros, las huellas, las ánforas, los ciclistas. Sí, efectivamente. Como un vocabulario de formas, de algún xeito un ten unha linguaxe propia e a través desa mestura, desa combinación, desa fusión dos distintos elementos, pois vas xerando novas ideas, novas propostas, non? É como un relato, realmente con imaxes, pero que un artista visual ten que construir tamén de algún xeito unha secuencia narrativa, ¿no? Sí. Y en esta secuencia narrativa la vemos como un palimpsesto, como un suma de toda una larga vida, una larga trayectoria y, por cierto, muy vital. Sí, a mí me gusta moito ese concepto de palimpsesto, no sentido de que hai estratos, sedimentos, entón van quedando as pegadas, sempre ten algo tamén de arqueolóxico o meu traballo nese sentido así. E ademais, a medida que un vai facéndose, digamos, maior, pois, lóxicamente, van quedando atrás etapas biográficas da vida que, de algún xeito, tamén están vivas, non? Están presentes, non? Sí. Pero gustame moito esa idea de achado, de procurar e de facer esculcas, non? Unha forma de autocoñecemento tamén, non? Porque para min segue sendo todo un misterio grande, non? El misterio de la vida. Ya desde tu época de Atlántica vimos emblemas e iconografías que has repetido, pero algunas muy emblemáticas. Nos gustaría que nos desvelases alguna. Por ejemplo, la caída de Ícaro, representada a través de sus alas, o esas huellas. Desvélanos algo, si puedes. Sí, bueno, Ícaro, sobre todo interés polo bo, non? Ven algo do mundo onírico, do mundo dos soños, non? É un soño recurrente, un soño que eu tive desde pequeno de sensación de voar, non? No soño hai a imaxe do bo e unha imaxe de liberdade, non? Entón, esa idea de ancello, de desexo de liberdade, non?
superar o plano, digamos, terrestre, o plano do chan, e voar así ceibe, non? Entón, de algún xeito, Ícaro, para min, a pesar de que o mito de Ícaro ten un final duro, un final forte, e representa esa idea do impulso ascensional. Tamén hai unha cousa moi interesante en Ícaro, que vencella os 4 elementos da, digamos, o lume, a terra, aire e auga, non? En ese sentido é moi interesante, non? Mesmo é unha variante que ainda non fixen, pero que penso facer, non? Heráclito tamén está moi presente sí. en tus escritos e en tu pintura. Eu simpatizo moito cos presocráticos. Penso que aí nese momento inicial da poesía e do pensamento, que estaba todo mesturado e fusionado, o xeito de entender o mundo aínda ten unhas claves que, bueno, a fin de contas, a idea do átomo naceu ali tamén. E el origen de todo, ¿no? El territorio mítico, e entiendes la pintura como territorio alzado. Sí, a idea da pintura como territorio é porque o cadro realmente é, por un lado, un acontecemento, dende o meu punto de vista e o xeito de traballar como dentro da action painting, da pintura de acción, non? Entón, o cadro é un acontecemento que ten un desenvolvemento, non? Hai un impulso, un traballo físico que logo o espectador de algún sitio ten que reler no cadro, non? E, bueno, nese sentido aparecen eses dous conceptos decisivos do ser humano, non? Que o concepto de espazo e o concepto de tempo, non? Que para mí o concepto de espazo sería horizontal, o concepto do tempo é vertical. De algún sitio aí está a encrucijada activa dos sentidos. Entón, o cadro, que sucede co cadro? Que é un espazo físico tangible. A xente pensa que a pintura é unha mera representación especulativa ou simbólica, pero tamén ten un aspecto físico, tangible. Eu traballo con látex, con óxido de ferro, con area, con pinturas, o sea, saes moi manchado. É un traballo que ten unha parte de albañilería, digamos, non? Unha parte moi física, o que pasa que, lóxicamente, para conseguir facer unha pintura de intensidade, tes que logo dotala dun eixo, dun cerne metafísico, imos dicir, non? Ese cerne metafísico sería a aportación, se queres, temporal ou a capacidade que ten un artista visual para facer suxestións, non? Iso vémolo na pintura clásica, non? Cando nos achegamos a cadros que se todos temos aquí metidos, non precisamos nin tan siquiera verlos, porque xa os temos metidos na psique, non? Interiorizados. Te decantas por el mundo de la plástica, pero empezaste con la literatura y de la mano de tus padres. La escritura, lo literario y lo pictórico está moi presente en todo tu trabajo. Sí, eu empecé ao tempo, non? Pero dende pequeno pintando, sí. O que pasa que tamén moi interesado polo eido literario, pola escrita, pola literatura, pero sí, para min unha imaxe poética ou unha imaxe pictórica é o mesmo. Nun sentido vas a utilizar un vocabulario da propia linguaxe, pero de algún xeito tens que introducir unha tensión na linguaxe cotiá, nesa linguaxe todos os días, tens que introducir unha tensión aí persoal, non? Tens que romper, escachar un pouco para construir imaxe, non? E na pintura exactamente o mesmo, non? Y lo mismo, tus referentes son tan importantes en tu obra pictórica, tus referentes literarios, como los pictóricos, incluso escultóricos. Ahí están Fernando Pessoa, al que admiras, Samuel Beckett. Sí, claro. Son dos nomes eses claves, sí. Beckett, para min, é o primeiro gran escritor que eu teño de adolescente. Penso que aí hai unha rebeldía extraordinaria e tamén toca os temas, se cadra, os máis decisivos, non? Os máis duros tamén. E chegou unha especie de solemnidade, de austeridade expresiva, non? O sea, hai austeridade, pero hai tamén silencio, pero hai unha gran forza de comunicación emocional, non? Na súa escrita, non? E a imaxe é moi importante tamén en Beckett. Y a nivel de artistas, has reivindicado la obra de Luis Seoane, la de Lugris, Urbano Lugris, la de Laseiro. Por cierto, has sido comisario, les has hecho unas antológicas. ¿Qué artistas podemos tener como referentes en tu proceso creativo artístico? A verdad que hai moitos, sí, son moitos. É unha boa ringleira. Se é unha ladaíña casi interminável, se teño que dicir os artistas, sobre todo pintores, que teño interés. En Galicia falaches deses, no caso, efectivamente, de Urbano Lugris, participei nun comisariado con Rosario Sarmiento. No caso de Reimundo, fixen aquí mesmo en Santiago de Compostela unha gran mostra antolóxica del, e, bueno, tanto de
efectivamente, todos esos nomes, Luis Seoane, Laseiro, ademais, prácticamente coñecín, pois eso, a todos, tateinos, e, bueno, e ademais con meu curmán, con Raimundo, lóxicamente, pois había, ademais, esa cousa, pois, do ADN, un ADN compartido, imos dicir, non? ADN, y volvéis a coincidir en la magnífica exposición que se está haciendo relativa a los años 70 en el CEGAC, el comisario Alberto González Alegre. Allí presentas el cuadro Animales, Minerales y Vegetales. Sí, sí. ¿Cómo era aquella obra tuya de los años 70? Bueno, un momento interesante, e ademais para min, esta mostra e outra anterior que hubo no Museo de Pontevedra permitiume un reencontro con aquel momento, non? E con aquel artista, digamos, porque algún sitio estamos falando de cando eu tiña 20 anos, non? Entón, foi un reencontro curioso, non? Porque atopei así forza, sigue me interesando moito, sí? E de feito, dentro de pouco vou facer unha especie de monográfica alrededor deses anos. A mostra Animais, Minerais e Vegetais tivo ademais o valor engadido de que con Enrique Macías, un músico contemporáneo que logo morrera, non? O sea, con Antón Reixa, con estes compañeros de xeración en Vigo, que éramos un fato de artistas adolescentes daquela, pois fixemos unha boa montaxe. Buena labor. Non, xusto naquela exposición porque eles participaran de apoio. Antón Reixa co poema A desfeita da collona e dalle, e logo Cariátide. Enrique Macías fixo unha peza musical dedicada àquela exposición miña, e entón fixemos un conxunto interdisciplinar entre... Era moi frecuente daquela o contacto entre músicos, poetas e artistas visuais, non? Un contacto que se ha perdido, verdad? Hoy se ha perdido, aquellos tipos de encuentros... É normal que cada xerazón, de algún xeito, presenta un impulso novo. Seguro que toda a xente que ten agora a mesma edad que nós tiñamos daquela ten máis tempo para estar xuntos e unha enerxía e unha vitalidade que, lóxicamente, seguro que é semellante a nosa, estou segurísimo. Sí, sí. Si te parece, Antón, hacemos un pequeño paréntesis y vamos a escuchar lo que nos comenta Raúl Villalba, de la compostelana Galería SCQ, a raíz de tu último trabajo. Esta é a terceira exposición individual de Antón Patiño na Galería SCQ. É a primeira exposición no novo espacio da Galería, na que nos presenta unha serie de cadros na que se consolida a súa gramática presentada na serie Espacio Líquido, con toda esa gama de signos, Ts invertidas, ciclistas, laberintos. Aparecen toda esa serie de rostros laberintos, que son os que dan o título á exposición. Bueno, pues agradecemos la ampliación de Raúl, no sé qué te ha parecido. Sí, estupenda, porque fixo con moi poucas verbas, digamos, trazou un mapa desa constelación de sinais, ese mapa simbólico que a mí realmente, ese mapa que un vai construindo aos poucos, que tamén ten moito de puzzle, e ás veces de crevacabezas tamén, non? Gran representante del movimiento Atlántica. Por este programa ya han pasado otros miembros como Manuel Moldes, Ansel Huete, Quintana Martelo. ¿Cómo recuerdas aquellos años y qué supuso el movimiento Atlántica? Pois son anos de moita intensidade, e desde logo Atlántica representou pois, o que hoxe xa está recoñecido como unha aposta, un impulso novo, non? E como eu penso que cada xeración ven cunha proposta, non? Esa proposta ten aspectos de continuidade. Nos daquela eu penso que tiñamos unha relación de continuidade, un vencello ca xeración da República, imos dicir así de xeito esquemático, que serían os renovadores históricos da arte galega, e a posición nosa tamén era de algún xeito vanguardista, nun momento no que de algún xeito esas coordenadas da vanguarda clásica, e mesmo dos grupos, xa non estaban presentes, e por eso Atlántica, en certo xeito, non era un colectivo organizado, nin tan siquiera un grupo de artistas, sino que era como unha suma de individualidades, non? Bueno, ese pequeno fato inicial, que eran os que convocábamos os demais compañeiros, foi medrando, e ao longo dos 3 anos... ¿Quién decidía la entrada al arte máis renovador? Pois eran os propios, ese pequeno grupo fundador, non? Que era o amigo, o gran pintor Guillermo Monroy, que morreu moi novo, Ansel Huete, que te falabas antes del, e logo, pois, Menchu
e máis eu, xunto co apoio exterior que representaba Román Pereiro, que era o coleccionista, era dos poucos coleccionistas en Vigo que daquela crían na arte contemporánea. Non é como agora, que existe infraestructura, hai críticos de arte, digamos, hai unha meirande profesionalidade. Non? Era un momento interesante polo que tiña de intensidade, de fervenza, de radicalidade tamén, non? De aposta contra precisamente ese valeiro ou eses atrancos para... Había unha resistencia, digamos, do medio, e iso permitiu que nos fixéramos por unha serie de propostas que duraron 3 anos, que estiveron sempre acompañadas de debates teóricos e de propostas paralelas. Non? Entón, a Atlántica foi mesmo pioneira nese sentido con relación á renovación noutros eidos. Penso na música, o mesmo no que representou, por exemplo, pois, o deseño na moda, que indudablemente vai alén, digamos, do propiamente cultural, para ter un peso económico decisivo, pero que tamén participa dunhas coordenadas, dos parámetros estéticos da renovación cultural en Galicia. De feito, chamou moito a atención fora de Galicia toda esa innovación, non? Porque foi como algo que dende fora non o agardaban, porque situaban a Galicia nun espazo folclórico, un pouco anacrónico e conservador, hiperconservador. Entón, nos aparecemos en pé de igualdade nese debate, e aparecemos, ademais, con unha puntualidade extraordinaria. Entre a mostra, pois, 1980 en Madrid DF, por exemplo, é anterior á mostra nosa de Galicia, a de Madrid Distrito Federal. Non? Entón, aí aparece pois, un debate que entra en sintonía co que se está facendo no resto do Estado español, pero, sobre todo, con un momento máis forte da pintura renovadora que está facendo tamén noutros países, en Alemania, Italia. En aquel momento non erais conscientes de la trascendencia que iba a tener? Bueno, eu penso que sí, que personalmente sempre fui moi optimista con relación a eso. Aparte, polo coñecemento do propio devalar dos procesos culturais, non? Que a mí parece algo moi importante. Y lo bueno de Atlántica era que convivíais generaciones muy dispares y artistas de muchas edades diferentes, sí, con muchos años de diferencia. Sí, eu sería o máis novo daquela, e logo, por parte dos máis veteranos, serían 3 artistas polos que eu, ademais, loitei bastante para que estuveran, que é o meu curmán Raimundo, non por nepotismo, como diría él, que lembro unha mostra onde participamos xuntos que dixo, falou ben dos meus casos e dixo, ainda que me poidan acusar de nepotismo, pois Raimundo Patiño, por un lado, con unha obra dunha radicalidade importantísima nos anos 70, e mesmo daquela. Non? Sí, o home que falaba Begliota é a obra que tenemos en el CEGAC. Sí, é unha obra que está neste momento no CEGAC, pero hai que ter en conta que é unha obra que forma parte neste momento da colección permanente do MACBA, do Museo de Arte Contemporánea de Barcelona, e tamén no museo creado por Luis Xoane e máis Isaac Díaz Pardo. É unha obra absolutamente radical. Hai xente que coida que é unha das obras máis importantes de arte do século XX en Galicia. Pois sí, ya máis de un crítico lo ha unha proposta calificado. contracultural que conecta as tendencias do underground. Raimundo Patiño era unha persona extraordinariamente culta, pero ademais con uns intereses no mundo do deseño gráfico, perdón, da banda diseñada, do cómic, tamén do deseño gráfico, pero sobre todo da historieta gráfica, mesmo da ciencia ficción, se interesaba moitísimo. Bueno, ya lo tienen como el referente, como el, sí, digamos, el faro. E o pioneiro, efectivamente, sí, en Galicia. No. Vamos a retomar tus grandes series. Años después, de los años 70, presentaste en el doble espacio del CEGAC Mapa Ingrávido. Ya la pintura se convertía en instalación, es la pintura expandida. Sí. Allí presentaste una especie de dados, como una partida auténtica de dados. Sí. Que querías? Non existía o concepto daquela de pintura expandida, en cambio, sí que eu, vindo co meu comisario no avión, explicándolle como contemplaba eu a mostra, utilicei o concepto que ti estás utilizando agora, que é o concepto de dibuixo expandido. Porque o que fixen daquela é repregar, abandoar as cores intensas e utilizar unha estrategia de dibuxística. O dibuixo medra, expándese, nace do chan, nace dun dibuixo feito nun folio en branco, unha proposta absolutamente sinxela pero elemental, pero aí está a forza da imaxe, que aí coincide o xesto do poeta facendo un verso e do dibuixante. Entón, a partir de aí, medra é como unha arañeira, unha especie de tea de araña, como unha arañeira, vai enchendo a totalidade do espazo, do dobre espazo, que é o espazo máis poético
da proposta do arquitecto portugués Álvaro Siza aquí, non? Entón, aí, daquela non existía a importancia do dibuixo que logo convertiuse en moda mesmo na arte contemporánea, que así a pintura pasa a ter como unha posición de cuarentena, imos decir, como despois de anos de xemonía estética e mesmo de ditadura, podemos. E o dibuixo expandido, para mí era a noción clave, sí, sí, utilizando o texto canónico de Rosalín Krauss alrededor da escultura do campo expandido, sí, claro. Una pintura expandida, Sí. pintura líquida, de la que también hablas. Pintura líquida, sí. Y en fantásticos textos. Sí, para min, aí sí que, aproveitando o pretexto de Samuel Beckett, non? Que Samuel Beckett sabemos como Joyce, que a escrita do fluxo mental da corrente de pensamento, do monólogo interior, non? Entón, é posible eso na pintura. E o que eu fago ten moito que ver con eso, que é construir un espazo interior onde unha proliferación, no meu caso sígnica, que por outro lado tamén é unha escritura moi clara, esa escritura simbólica que se falaba aí, ten moito que ver con un alfabeto, non? Entón, aí sí que un ten que recoñecer ese carácter que os cataláns din de lletra ferit, non? Que sería, pois eso, letra ferido, non? A fin de contas, nacín casi nunha librería, non? Entón, aí, esa tatuaxe, penso que sí que aparece na miña pintura e supoño que co tempo irá agromando aínda máis, sí, esa mestura entre escrita e daquela sí, nos dados, toda aquela especie de proposta aleatoria. Os dados era un pouco unha alusión tamén a Mallarmé, os dados do azar, o caos, o caosmos, non? Sí que teño, nese sentido, sobre todo nos aforismos, un recorrido bastante extenso de textos. Sí. Y la inestabilidad del mundo, y en series tan emblemáticas como la de La Marea Negra y toda la larga serie que has hecho sobre la Costa de la Muerte. ¿Cómo puede ser esa masa tan contaminante, tan desagradable, tan plástica para los artistas? Sí, sí. Eu dixen daquela que resultou provocador que ese petroleiro verquendo esa desfeita ecolóxica, tamén unha gran proposta de pintura topada. Aquí seguiríamos a tese de dixen. Famosa la frase esa que has dicho. Un barco arrojando petróleo hace pintura. Sí, claro, entón, sacada de contexto, parece unha provocación, sí que ten un aspecto de provocación, pero alén da desfeita ecolóxica, brutal, arrepiante, a que tivemos, non? Foi cíclica, a xeira este, o ciclo de cadros adicados á Marea Negra corresponden á pegada que deixou en min pois acontecementos, accidentes deste tipo pero anteriores, porque son do remate dos anos 80, cando eu fago ese ciclo, que foi importante, sí. Sí que aparecerían como... Aí aparece unha mancha negra que de algún xeito ainda me acompaña hoxe, non? É como unha especie de estigma. Sí, e volvemos a verla ahora. Quedou, digamos, o corazón, en certo xeito, petroleado, ou a alma, sí que descontaminada, non? Pero a frase sí que tiña esa cousa de peterna conciencia, non? Pero ao mesmo o tempo tamén, en eso lembro a Manolo Rivas cando entrevistando a Luisane, que me comentaba a Manolo, dixo, tamén un incendio pode ser algo moi fermoso, non? Un incendio, non? Entón, claro, dentro da estética do sublime, eso está moi presente, non? Ese paisaxe, ese horizonte, esa sensación de infinitude, do lonxe, o patos do lonxe e o dramatismo da presenza da morte. Estes son os emblemas, digamos, do romanticismo, non? Estamos en tiempo de colaboraciones conjuntas. Antón Patiño está casado con otra de las grandes de la plástica gallega, con Menchu Lamas. ¿Vamos a tener ocasión de ver una colaboración conjunta? Ya habéis hecho cosas puntuales. Sí, sí, sí. Pero... Hemos participado en mostras colectivas que nos ten chamado os dous, pero por, digamos, por opinións distintas, non? De críticos, temos coincidido, mesmo fora de España, en mostras, e sobre todo en moitas mostras panorámicas de arte español no estranxeiro, non? Pero cada uno en su, con su estilo. Sí, cada un facendo a súa proposta, que garda algúns puntos soterrados, hai afinidades, pero que hai que procuralas, non? Nun principio se cada había máis, e agora menos, pero sigue habendo unhas liñas de converxencia soterradas. Pero sí que temos feito, en algún caso, alguna mostra conxunta, e mesmo agora, no Mosteiro de Veruela, en Zaragoza, imos facer unha mostra nese espacio fermosísimo, un marco histórico. A mí gusta moito o diálogo ca pedra e ca historia, porque en algún xeito aí establecese unha sinerxia e un campo magnético que outra noción de polaridade antagónica
que a mí me gusta moito, non? Entón, agora mesmo temos o próximo día 28, temos a inauguración desa mostra. Y en tiempos de crisis, en tiempos de vacas flacas, ¿cómo le afecta a un artista consagrado como Antón Patiño? Bueno, a crise é algo que afecta, eu coido que a todo o mundo, non? Sobre todo polo que ten de malestar psicolóxico. Tamén é certo que os artistas estamos máis preparados para, digamos, para a incerteza e tamén mesmo para os tempos de bohemia. Históricamente estamos preparados para resistir, digamos, eses atrancos, non? E tamén, eu diríache que como a crise estrutural e afecta a totalidade do sistema cultural, alén do económico, a alianza, digamos, da tecnociencia nesta capacidade de dominio expandido, aí sí, nesa mundialización, e aí sí que este momento é un momento pues, histórico, é decisivo, é moi interesante, un momento moi estimulante para poder entender. De algún xito, no que eu escribo, no que eu pinto, esa inestabilidade que ti comentas, ten moito que ver cunha situación caótica de desregulamento, e tanto ten se falamos de crebas ou de construción no eido financiero ou no eido cultural. É exactamente o mesmo territorio Incluso cultural. con los colores agresivos que vuelves a utilizar después de ese ascetismo que vimos en Mapa Ingrávido. Claro, a marea negra representa o triunfo do negro e a presenza da noite, unha noite mítica, e hai tamén un deserto que é un océano, está moi próximo ao mundo de Manuel Antonio. Logo aparece esa catarse do branco, na epifanía do branco tamén un pouco, se quere, respostando a propia diálogo co espazo aquí, non? E se agora de novo fai un axuste de contas que as entregas da súa propia personalidade, digamos, da adolescente, e logo, sobre todo, co cromatismo de guerra aberta de complementarios nos anos da Atlántica, e sí que un tenta casar, vai na procura, digamos, dunha certa equilibrio persoal, pero que un equilibrio, un sosego, unha serenidade que tes que gañar despois da batalla, non? Despois de pelexando ti mesmo. É un proceso de autoconstrucción da propia personalidade, da propia vida, onde vida e obra é exactamente o mesmo, non? Pues que sigas batallando y con muchísimas series y nuevas. Gracias por estar con nosotros en Espacio de Arte. Hemos visto cómo Antón Patiño fabula a través de la imagen literaria como del procedimiento plástico. Cuando lo hace sobre este último, crea una pintura pulsional, una pintura a través de elementos iconográficos que el tiempo ha convertido en emblemas, tan significativos como el pesanervios, la escritura serigráfica, las ánforas, las huellas, las bicicletas, el ala de Ícaro y muchísimos más elementos iconográficos que pueden descubrir en la compostelana Galería SCQ. Allí les emplazo y aquí la próxima semana, como siempre, en Espacio de Arte. Se tivera a sensibilidade dun artista, isto sería unha obra de arte, pero non é máis que un anuncio de televisión.